tóc em lên Carballiño para falarnos un pouco da situación que se está vivindo en Cantro pois as reclamacións pola súa parte, polos traballadores e tamén para esa mesa de negociación que queren que se convoque por parte do Concello para atender así pois as súas demandas. Hoxe saberemos un pouco máis sobre esta problemática. Que tal, Jonathan? Benvido. Como estás? Moi boas, gracias por, por convidarnos por suposto. Bueno, gostaríamos saber un pouco pois, eh, ese fin último que reclamades agora mesmo esa mesa de negociación, eh, pois nesa mesa trataránse moitos dos temas das reclamacións que agora mesmo pois tamén están pola rúa e pois xa son un eco eh, de todos os cidadáns. Eh, gustaríame comenzar un pouco pois como cando comezou pois esta reclamación, eses problemas que está a vivir, que me contes un pouco pois eh, como comenzaron pois ese, esas deficiencias, cales son, eh, uh -huh. cales son os vosos problemas diarios. Si, sí, mira, eh, poñer un pouco o contexto, isto realmente ven xa de de fai moito uh -huh. tempo porque xa xa no seu día o o Grumir que foi un pouco o paso previo sí. a todo isto, eh, no Carballiño pois prestaba un servizo a toda a comarca do Carballiño, uh -huh. concellos de arredores e demais. Eh, cando se creou a estrutura dos GES, xa xa, bueno, a hemeroteca está aí, se pode consultar. Sí. O alcalde en aquel momento Marnote, xa reclamaba un GES para para este concello. Uh -huh. Non se conseguiu, pero se se decidiu montar mh, de forma eh directa pois un servizo municipal. Uh -huh. Un servizo municipal que además naquele momento xa se dixo que iba a permanecer a pesar de que estaba xa previsto a apertura do parque sí. de bombeiros comarcal. Entón, ese servizo iba iba a seguir aí porque era necesario e xa de entón veñen un pouco este camiño tortuoso, digamos, uh -huh. porque xa co goberno actual de Paco Fumega se insistiu en que ese grupo sí que tiña que eh, manterse aí. Eh, bueno, por unha das cousas que nos comentamos é que o parque comarcal é da deputación, atende 24 concellos, non é o parque do Carballiño. Uh -huh. claro. E de feito, bueno, pois no ano 2020, nunha sesión plenaria do Concello do Carballiño se declara como esencial eh, o Servizo Municipal de Emerxencias para poder así convocar no ano 2021 as, as últimas 12 prazas, os últimos 12 traballadores que se incorporaron. Uh -huh. Entonces ven un pouquiño xa o, o orixe, digamos, deste, deste camiño que levamos xa vende aí. Uh -huh. Eh, claro, cando se incorporan os últimos 12 traballadores, entre os cales me atopo eu, pasamos a ser 20, E eh, entonces bueno, pues, comeza un pouco a andadura Pero pr pronto nos decatamos de que realmente a intención do, do goberno municipal neste caso Non era ter un grupo de emergencias como tal Sino máis ben pois, unha brigada multiservicios Que pudese atender ás demandas que xurdiren en calquer momento e en calquera hora do día Nos estamos de servicio 24 horas, 365 días E iso é maravilloso pois, iso, para poder facer calquer cousa eh, en calquer momento Entonces claro, empezamos a reclamar Que nos non podíamos, é dicir, que nos habíamos superado unha oposición de bombeiros e que polo tanto o noso traballo era ese. E aí comenzaron as reclamacións. Isto fará, xa che digo, máis ou menos unha uh -huh. cousa de dous anos. Sí. Ata ese momento, bueno, pois eh, co concelleiro na aquel momento Manuel Sotelo, pois máis ou menos iba vendo unha certa relación, unha certa comunicación, pero mm, co co concelleiro actual e co cambio de, bueno, cambio de goberno non que se siga gobernando Paco Fume ao PSOE, pero Sí. Con estas eleccións, uh -huh. Sí que a cousa se, se enrocou un pouco máis. Entón, eh, agora xa fai un ano que se pediu unha mesa de negociación específica para tratar só os temas que atinxen ao Servizo de Emergencias, porque consideramos que son moitos, e, bueno, pois non se convocou ata o día de hoxe. Okay. E, e máis, estes últimos días, bueno, pois, houve declaracións do Concelleiro onde decía que sí, que iban a convocar unha mesa de negociación. Mesmo onte no Pleno, o alcalde fixo referencia que xa había unha decisión tomada. A oficialmente os traballadores uh -huh. hoxe non temos aínda eh, noticias nin de que decisión se tomou nin moito menos da convocatoria uh -huh. desa mesa que reclamamos. Bueno, supoño que entre esas reclamacións pois pues, está pois pues, unha relación de traballo de especificación concreta de cales son pois as vosas designacións, eh melloras de equipamento, se non me equivoco, uh -huh. eh detallame un pouco máis. Si, sí, vale, eh son tres reclamacións basicamente. Por un lado, o tema dos equipamentos, por outro a a dotación de persoal uh -huh. eh e por outro, bueno, pues, certas melloras nas condicións laborais uh -huh. en xeral. Respecto do equipamento, pois, eh, como ben decías, efectivamente, nos necesitamos eh, equipos de protección individual, equipos claro. que, ademais, xa non están nin tan sequera suxeitos a unha posible negociación, é dicir, é algo que a lei obriga e, polo uh -huh. tanto, o Concello ten que cumplir, sí ou sí. Eh, nos carecemos de moitos dos equipos que necesitamos, hai outros equipos que temos, pero que están pois caducados, que están obsoletos ou mesmo que están danados, pois sí. rotos, eh, etc. Entón, eso realmente é unha falsa sensación de protección. Entramos realmente claro. a un lume, pois con 600 grados, por exemplo, de temperatura, uh -huh. con un traxe que xa non é efectivo, porque xa non ten a protección que necesita claro. ou que está roto. Eh, o mesmo pasa pois cos cascos ou con calquer outro elemento eh de protección individual. Si. Sí. Eh, a parte diso, os equipamentos colectivos que temos que tamén teñen que ter unhas revisións, teñen que estar ao día, por exemplo, equipos de descarcelación, son uh -huh. equipos que traballan con moitísima presión, eh polo que un dano, unha rotura dunha mangueira, poderia producir lesións graves. Eh, e máis, recentemente no accidente en Boborás uh -huh. Ao que fomos requeridos porque precisamente eh, no parque comarcal só había unha persoa de garda eh, Bueno, pois asistimos a ese accidente Evidentemente se fixo a escarcelación da muller que estaba atrapada E non pudemos utilizar nos equipos equipo de escarcelación hubo que utilizar o do GES de Rivadavia uh -huh. Precisamente polo risco que podía supoñer utilizalo E que en un momento determinado fallase ou producise danos uh -huh. Entón, esa é unha das cuestións, o tema dos equipamentos Por outro lado o tema de eh, persoal. Sí. Nos agora mesmo estamos en cuadre, somos 12 12 persoas, 12 bombeiros, 12 bombeiras. Eh cando fai dos anos éramos 20. A uh -huh. RPT de feito recoñece 20 traballadores. Na oposición que se fixo no ano 2021, pois parecía que se apostaba decididamente polo servizo porque se convocaron 12 prazas. Sí. Entonces non entendemos por que hoxe eh, as prazas que, bueno, pois foron quedando vacantes por excedencias, por baixas, por o que sexa, uh -huh. non se cubren. Eso que significa que estamos eh, excedéndonos moito en horas, que son horas extras. Excedémonos en horas, sí, pero son horas extras, porque ainda que non se xan voluntarias, son horas extra. Sí. Eh, pero ademais moitísimo, estamos falando de máis de 200, 300, 400, 500 horas ao ano, uh -huh. eh, demais, para manter o servizo aberto as 24 horas. E aparte, eso xenera un problema de seguridade para nós persoal e para a cidadanía, porque na maioría dos casos está un bombeiro de garda hoxe, Entón, ao final un incendio non pode non pode traballar un bombeiro claro. solo. E se si o parque comarcal eh pois tamén está un bombeiro solo, son dous, non é suficiente para atender a un incendio. Claro. E o, o terceiro bloque digamos, de reclamacións é esas melloras eh, nas condicións laborais, eh, pois pues, o que, o que falabas antes, non? o tema das funcións. As, func as nosas funcións están recollidas nun RPT. Sí. Eh, esas funcións, ademais, están ba bastante claras, porque nós estamos adscritos á unidade de seguridade e emerxencias dentro do Concello. Non estamos adscritos a medio ambiente, nin a obras, nin nada. É dicir, claro. todas as nosas funcións teñen que ter relación ca seguridade e ca emerxencias. Que pasa? Si é verdade Que como non están tampouco moi ben redactadas, uh -huh. eh, por parte do goberno municipal se utilizan mm, de forma un pouco pois pues, civilina para intentar que fagamos traballos que non nos corresponden. Uh -huh. Nos queremos que quede totalmente claro que somos un servizo de eh, que nos temos que estar operativos as 24 horas para que cando o 112 nos chame uh -huh. nos podamos salir e dar unha resposta efectiva. Uh -huh. Eh, se si nós estamos facendo calquera outro traballo, eh primeiro podemos non escoitar o teléfono, eh segundo teríamos que desvestir a roupa os equipamentos claro. que teñamos, desplazarnos ao parque, volvernos a vestir e chegar. Eso nun incendio pode ser unha catástrofe. E desgraciadamente nesta vila e parece que non aprendemos, xa o vivimos, porque houbo uh -huh. incendios que mm, f, que foron incidentes graves e outros que non o foron, pero puderon chegar uh -huh. a ser. Uh -huh. Entonces, queremos que pois se regule ben as nosas funcións e que deixemos de facer traballos que non nos corresponden. Uh -huh. E, aparte, bueno, pois evidentemente reclamamos formación, porque non nos dan formación, tamén aí se obliga a Lei de Prevención de Riscos Laborais ao Concello de Carballiño, Eh, toda a formación que temos agora, porque sí é certo que mmm, todos, o sea, todos os bombeiros e as bombeiras do Servizo Municipal de Emergencias estamos eh, máis que formados, o que pasa é que formación que estamos eh, sacando do noso peto Nos pagamos os nosos desplazamentos e incluso pagamos cursos cando non son gratuitos a través da Academia Galega de Seguridade Pública Pero claro que temos formación E eh, por suposto as melloras salariais, estamos cobrando salario mínimo interprofesional eh, Podería enseñarte ademais a miña nómina se si a queres ver e non corresponde, non, a un servizo claro. de emerxencias pola perigosidade que supón e porque facemos turnos de 24 horas, claro. traballamos horas nocturnas, traballamos sábados, domingos festivos, iso uh -huh. todo, evidentemente, pois pues, é sentido común que claro. que hai que retribuílo e a día de hoxe, pois pues, xa che digo, salario mínimo entre o profesional, mmm, uh -huh. pelado, sin máis. Bueno, unha regularización en toda a regla pois pues, como a calquer traballador. Eh, bueno, sí. tamén nese sentido tamén falávamos pois dese recoñecemento como bombeiros, eh unha titularidade que polo de agora pois non se vos dá tampouco non? Si, sí, o tema de es, e outras cousas que reclamamos, o tema de recoñecemento como bombeiros que eh, parece que é o que está suscitando máis eh uh -huh. máis críticas e parece un pouco como o cabalo de batalla, non, no que se está centrando sí. o goberno realmente é unha cuestión eh de dignidade, decir, em eh, igual que eu a vos vos chamo xornalistas, pois e uh -huh. non vos chamo, pois eu que sei, escritores, porque non son des escritores, sí. eh eu quero que a min, que apago lumes ou rescato persoas uh -huh. en accidentes de tráfico, que se me chame bombeiro, porque é o que son. Eh esta é unha reivindicación que además xa non é só nosa, é tamén sí. dos Gs, porque están na mesma situación, eles son bombeiros exactamente igual que a nós. Uh -huh. Sin embargo, se creou unha figura eh que ha de peón, peón de emerxencias ou peón ges no caso deles, é eh, algo como inventado porque realmente por peón que entendemos pois pues un albañil ou unha persoa que que fai traballos, digamos, de obras, non non pero non unha persoa que traballa en emerxencias. Uh -huh. Entonces, se creou esa esa figura un pouco para intentar eh eh, poñer unhas condicións laborais moito peores para, para todos. Que pasa? É unha reclamación realmente sinxela porque tratase simplemente do cambio de nome, é dicir, que nos en lugar de peón de emerxencia sexamos bombeiros é unha cuestión de recoñecer a nosa profesión que é o que somos, se non non teríamos un camión de bombeiros, isto parece lógico nin o noso escudo sería o escudo que teñen os parques de bombeiros en toda Galicia non? con unhas llamas e unhas mangueiras cruzadas que non ten lógica Eh, nin faríamos o traballo que facemos, é uh -huh. eh, dicir, nos imos a un lume e entramos nun lume. Non colaboramos, entramos e intervimos, en igualdade de condicións que o parque comarcal. Uh -huh. entonces somos bombeiros. Que pasa? Eh, Por que o Concello quere negar isto? Bueno, porque eles entenden, erróneamente, ademais, que si se nos recoñece como bombeiros, que nos terían que eh, subir de categoría. Eso non é certo. Eso non é certo porque a categoría é outra cuestión, que nós tamén reclamamos e que evidentemente se ten que negociar, pero non ten nada que ver. A categoría ten que ver ca forma de acceso a administración pública en función claro. dos teus estudos. Entón, para nada, poñer bombeiro en lugar de plan de emergencias ten que ver con esa, con esa cuestión. Uh -huh. eh, falan de que hai que superar unhas probas moi exixentes, físicas e non sei que. Eh, ben, as probas que hai que superar son as que estableza cada administración. Claro. Por poñerse un exemplo, e non me vou ir longe, os consorcios das catro diputacións aquí en Galicia, eh os bombeiros que están de hoxe non superaron ningunha oposición. Porque esses consorcios ata fai moi pouquiño estaban en mans privadas. Uh -huh. Entonces, puideron superar probas? Si. E e fixeronas. Non non é, claro que non, sí. pero non son oposicións como tales, é dicir, non e, non entraron baixos principios de me, de igualdade, mérito e capacidade. Uh -huh. Entonces, e esas persoas están aí, son bombeiros e nadie o nega. Eh, tampouco implica que teñamos que ser funcionarios, porque volvo a exemplo claro. dos parques comarcais, eles tamén son persoal eh, laboral da administración. E eh, nos, evidentemente, temos unha formación e, por suposto, o Concello nos ten que dar outra capacitación a maiores, pois igual que a, os policías locales, cando aproban a súa oposición, van á academia durante un ano, eh, os bombeiros tamén temos que ir a unha academia durante uh X tempo a formarnos. E o curioso é que o Concello dice que non temos esa formación, pero é que esa formación non la teñen que dar eles porque esa formación tena que dar a administración convocante. Uh -huh. Nos, por suposto, superamos unha oposición, eh, a oposición foi tan dura ou tan feble, pois como a puxo o Concello, é mm, claro. es, é algo que, que eles achaquen, que, que nos, pouco menos que temos os postos regalados, que non é así, é curioso, porque a oposición estableceron eles. E esa oposición era clara, había un examen eh, teórico, eh, tipo test, con materias exclusivamente de bombeiros e materias genéricas, eh, sobre administración, constitución sí. española, etcétera, e un examen práctico de destrezas relacionadas con bombeiros. Uh -huh. Entón, superamos esa oposición. Tampouco foi tan sinxela, porque a do 2021, por exemplo, había medio cento de candidatos e só superaron 14. É dicir, que tampouco uh -huh. puido ser tan fácil. Entón, eh, realmente, que non sexamos bombeiros non implica nada de todo isto que se está comentando de forma automática. Uh -huh. Son cousas que nos reclamamos a maiores, pero que non porque nos cambien o nome, eso vai a cambiar. E, por suposto, os EPIs que que creo que é un pouco por onde vai a idea, non? Bueno, que non son bombeiros, porque así non temos que dotalos do EPI que ten un bombeiro, porque é moi caro, decía estes días o concelleiro. Efectivamente, os nosos EPI son moi caros. Equipar a un peón, por exemplo, de obras, pois pode custar 200 euros como moito, uh -huh. e equipar a un bombeiro eh, costa mínimo 10 veces máis. Uh -huh. Eh, que pasa? É que inda que non queiran poñernos bombeiros e sigamos como peóns de emerxencias, as nosas funcións están claras. E os EPIs van en relación con esas funcións. É es dicir, se si uh -huh. eu nas funcións teño intervir en incendios urbanos, uh -huh. eu teño que ter un EPI de incendios urbanos. Chámeme peón de emergencias, jardinero ou bombeiro, dá igual. Uh -huh. Entonces, o concello quere un pouco escapar deso, pero non, non o van a conseguir, porque, xa digo, as funcións están claras e uh -huh. os EPIs teñen que ir acorde a esas funcións, sin máis. Uh -huh. Bueno, gustaríame, ahora que mencionamos, por exemplo, o Concello, eh, nestes dous anos de reivindicacións, eh, pois, como foron esas negociacións? Chegades agora a unha petición de mesa, eh, como foron os últimos meses? Que vos dixeron? Ben, a ver, a, a sensación entre as traballadoras e traballadores do servizo durante estes dous anos foi un pouco de tomadura de pelo, porque si é certo que, xa digo, levamos dous anos reclamando isto, tivemos xuntanzas co anterior concelleiro, tivemos xuntanzas uh -huh. con concelleiro novo, eh, todos os traballadores, sí. me refiro, se lle están trasladando as demandas constantemente, de forma verbal e por escrito, porque se teñen registrado moitísimos escritos, sobre todo en relación cos EPIs e demais, E a toda agora, pois, pues, realmente, a nosa sensación é esa, que se nos tomou un pouco o pelo, porque se nos dan largas, e largas, e largas, e, bueno, hai que ir pouco a pouco, e é que non hai cartos, e que... Aquí... Bien, Entonces, eh foron dous anos perdidos en realidade, Dous anos nos que confiamos na súa palabra, nos que uh -huh. decidimos tratar de levar isto da mellor maneira posible y a través de nunha negociación que nunca se produciu. Houbo mesas de negociación neste tempo, pero sí. en ningunha se tratou a fondo o noso, o noso a nosa problemática. Uh -huh. Se trataron outras moitas cousas, pero non eh a problemática do servizo de emergencias Eh, e despois si sí, houbo algunhas outras reunións, uh -huh. pero xuntanzas que formalmente non serven para nada, é dicir Eh, o sea, esto está establecido por lei, a negociación se ten que okay. levar a cabo na mesa de negociación e non se vai a levar a cabo pois pues, nunha xuntanza de portavoces, por moito que haxa invitados n, dous representantes sindicais. É claro. é que eso non ten sentido. E de, a última reunión precisamente que houve foi esa, era unha reunión de portavoces políticos, uh -huh. a que se convidou a a dous representantes sindicais non é un órgano, claro. eso non é un órgano válido para tomar decisións acerca do servizo de emerxencias. Por eso realmente para nós agora, ata agora o que se fixo foron dar largas. E uh -huh. o que queremos é, bueno, pues, que se convoque dunha vez esa mesa, que nos sentemos a negociar e a partir sí. de aí, bueno, pois pues, veremos en función das posicións de un claro. lado e de outro uh -huh. ata onde se pode chegar. Vale. E, bueno, pois a final eh o último eslabón desa de cadea, pois sempre son os cidadáns que pois son os afeitados, por así decirlo, eh, como afectan estas reclamacións, estas deficiencias, eh, pois, o servizo que tedes que dar día a día? Pois, pues, sí, a ver, eh, que en plan aos platos rotos das, das administracións e das pelexas das administracións cos seus propios traballadores sempre son os cidadáns, sí. está claro. Eh, nos pola nosa parte queremos que eles, eh, a cidadanía, sufra todo este problema o menos posible e de feito ata agora estamos facendo verdadeiros esforzos para, como digo, manter o servizo como mínimo aberto as 24 horas os 365 días do ano que pasa? Tampouco podemos facer moito máis é dicir, eh, se non nos dotan de personal, se non nos dotan de material nos eh, vai a chegar un momento en que hai cousas que xa non vamos a poder facer e hai outras cousas que vamos a facer igual seguramente ponendo risco a nosa vida porque nos resulta moi difícil que este ardendo a vivenda de alguén e que nos desde ruelle digamos eu non podo acceder porque non teño medios. Eh, e xa ten pasado porque xa ten habido incendios durante todo este tempo eh, nos que intervimos e, e nos que se estivo poñendo en risco a vida de, de compañeiros precisamente porque non podes quedar de brazos cruzados. entonces a ciudadanía paga, paga os platos rotos? Si. Sí. Eh, agora parece ser que se resolve por fin, eh, tras moitos meses de folga, A, a a bueno, para a problemática que tiñan os bombeiros comarcais. Ben, celebramos esa decisión. Eh, pronto seguramente o parque comarcal do Carballiño Ribeiro volverá a estar plenamente operativo. Pero volvemos ao mesmo. Claro. O parque comarcal do Carballiño Ribeiro non é o parque de bombeiros do Carballiño, é o parque da Deputación Provincial de Ourense que atende a a comarca do Carballiño Ribeiro e Ourense. Sí. Porque son 24 concellos que van pois desde Toén, uh -huh. eh pasando por Castrelo de Miño ou Rivadavia, uh -huh. ata outra punta por Coles a Peroxa. Eso significa que, e xa ten pasado, se si se produce unha incidencia en algún destes concellos e si eles están desplazados, uh -huh. o Carballiño estaría sen eh un sen bombeiros. Uh -huh. decir, si. É dicir, se non está o noso servizo plenamente operativo, o Carballiño non tería bombeiros. Uh -huh. Eh, evidentemente Pode suceder que sí, que se produzan dúas incidencias á vez no carballiño e que no, e que sí. pase o mismo e non haxa... vale, si, sí. estadísticamente pode suceder, vale. nunha cantidade ínfima de situacións pode suceder, sí. eh, e no, aí xa non poderíamos facer moito máis. Eh, bueno, pois evidentemente os servicios estamos preparados para poder atender ou claro. as dúas chamadas ou facer o que se denomina un triaxe e decidir que é máis importante. Vale. O que non pode ser é que o Carballiño prescinda do servizo de emerxencias, en menos cando tanto este alcalde como a, o alcalde anterior pregoaron aos catro ventos que o servizo era imprescindible, era esencial e tiña que permanecer aínda co parque de bombeiros operativo, e o que non se pode tampouco é transformálo nunha brigada de obras que este facendo calquera outra cousa que non lle corresponde para que se hai un incendio, un atropelo, un accidente de tráfico, nos non podamos actuar con celeridade. Eso non pode ser, porque quen vai a pagar eso, evidentemente, é a cidadanía. Claro. A angustia de unha víctima dentro dun coche que non pode salir, uh -huh. eh, pois, eh, imaginade, vos cinco minutos, imaginade, vinte sí. ou media hora. Uh -huh. E un incendio xa non vou a plantexar nina situación, porque que un incendio, en dez minutos, pois pues, unha primeira planta ou nun baixo, eh, pode, sí. pode, pode estenderse a todo o edificio en, en nada, en moi pouquinho tempo. Entón, Eh, non estamos falando de cuestións eh, baladís, sino que isto ten unha importancia. E, bueno, eu evidentemente animo a ciudadanía a que tamén se poña en pé de guerra para, para que este servicio se manteña e uh -huh. se manteña como se debe manter, é dicir, co sí. seu personal, co seu equipamento, co seus horarios, as súas quendas ben establecidas e facendo o que temos que facer. Uh -huh. Solo por poñerxe un exemplo moi concreto, para que se vexa. Eh, outro día fomos requeridos para, bueno, por un incendio uh -huh. nunha chimenea na avenida de Compostela. Sí eh, por sorte non había ao final era unha falsa alarma, pero o, o noso tempo de reacción foi desde a recepción da chamada hasta que estábamos entrando pola porta do portal de tan só 4 minutos. Uh -huh. 4 minutos nos que tivemos que vestirnos, eh, salir co camión, chegar sí. ao domicilio. Ben, ese é un tempo moi razonable, de feito, máis mm, corto incluso que o propio parque comarcal. Ben, eh, sucede tamén que un día estábamos facendo pois, pues, un destes traballos varios, en eh, Fonte Antiga, e nos avisan por un atropelo na, na Avenida de Galicia, na 25 de Xullo, perdón. Ben, pois nos tardamos 20 minutos en chegar. Uh -huh. E evidentemente cando chegamos fomos directamente ali porque nos avisaron de que a ambulancia do Carballiño non estaba nese momento operativa e eh, bueno, pois era necesario prestar unha primeira asistencia sanitaria sí. para o cal nós tamén estamos preparados. Entonces nos fomos directamente para ali e efectivamente pois tivemos que facer inmobilización da, uh -huh. neste caso ademais era un rapaz de 15 anos que había sido atropelado, facer a inmovilización do, do rapaz ata a chegada da ambulancia. Uh -huh. Se nos estivéramos onde tínhamos que estar, que non nos o parque, eh, pois esa chamada se hubiera resolto en, en 4 minutos tamén, seguramente, 5 como moito, E, uh -huh. bueno, pois, menos angustia para, para o rapaz, para a súa familia uh -huh. e eh, para todos os que estaban ali, uh -huh. que, ao final, xa sabemos, accidentes de tráfico, uh -huh. incendios, todo isto causa sempre moito estupor na xente. Uh -huh. Bueno, pois pues, dende aquí non se recollemos as vosas reclamacións e intentando pois pues, tamén servir un pouco de axuda eh, pois pues, estaremos pendientes de como avanza isto. Se temos unha mesa de negociación, pois pues, tamén ali estaremos esperemos que se solucione o, o antes posible, sobre todo pois pues, por eso que nos comentabas ti, polas emerxencias que ao final pois pues, están orde do día, pásanos a calquera. Gracias por compartir o voso tempo e eh, pois pues, nos encantados de tervos aquí de novo. Moitas grazas a vos. Moitas grazas, Jonathan. E, bueno, os nosos espectadores tamén moitas grazas por acompañarnos. Vémonos mañá de novo en Acotío.